Cando chegou a televisión a Lalín, que é de onde son eu, a primeira veu para o meu barrio, o barrio da Cacharela, e chegou a unha casa onde había unha muller de 94 anos. E puxeron na cociña. Cantas televisións hai agora nas cociñas, verdad? Pois prendían nada máis que ás 2 da tarde, porque era cando daban o parto, o telexornal, daquelas era o telediario. Entón a muller ás 2 menos cuarto decía ya a nora: traime o pano de flores, ponme a toquilla, ponme as zapatillas novas, bótame colonia. E ás 2 en punto prendíana, e saía o presentador e decía: moi buenas tardes. E ela levantábase e decía: ai, moi boas tardes, amigo. Que home tan educado, non hai día que non me salude.